Deportes Jamex, a tua tenda de deportes e xoguetería dende hai máis de 30 anos. Todo o que precisas para practicar o teu deporte favorito e para que vistas as prendas máis actuais. Temos todo para o teu bebé, para o seu descanso e para o seu transporte máis seguro. En Jamex temos a mellor calidade en roupa deportiva, para unha vida saudable ou para vestir cómodo e co estilo que buscas. En Jamex facémosche a vida máis fácil. Os cadetes de Xede Chantada camiñan con paso firme nesta segunda fase da competición e lideran o seu grupo. Nesta xornada gañaron por un contundente 1-4 no campo do pabellón C e distanciáronse do Arrabaldo o segundo na táboa. Temos unha pequena ventaxa formada pois, neste último partido de 3 puntiños, unha marxe que nos dá un poquinho de tranquilidade para quedar un poquinho o que é o objetivo de quedar primeiro e para salvarse, non? A verdade que o equipo pois, nesta segunda fase ven competindo pois, bastante ben, non? Empatamos un partido nada máis, o resto ganámoslo, os 4 partidos. Pois estamos dando paseños a intentar, pois, como digo, conseguir ese objetivo, non? A verdade que as últimas semanas pois foron algo complicadas, o tema de vacacións de Nadal e estas cousiñas que sempre dificultan un poquinho máis o traballo, pero bueno, o equipo respondeu ben esta última semana e bueno, afrontamos a segunda volta da competición pois con posibilidades de bastante altas de conseguir o objetivo, non? A vindeira xornada xogan co Ourense C que aínda non gañou nesta fase, pero Adriano se confía consciente de que non poden deixar escapar ningún punto. Ainda que é un rival que está na parte baixa, seguro que nos pon as cousas difíciles. Nós como temos moi pouco marxe de error, porque o que decimos sempre, pois, obliganos a competición a quedar primeiros, e iso pois, é difícil, obviamente. Así que non podemos fallar, seguinte partida contra o segundo, así que temos que chegar con esa marxe de 3 puntos para estar un poquinho máis tranquilos, non?